por iso a coordinación de esforzos entre a área de medio ambiente e a área de xuventude nun mesmo obxectivo, facendo compatible ese obxectivo. Por un lado, de formar a mozos en habilidades, en cousas do seu interese, que é un tema do que se encarga a xuventude, e por outro, relacionar ese aprendizaxe, esa actividade que veñen desenvolvendo nas nosas campañas, cunha área estratégica para o Goberno de Galicia, que é a área medioambiental. Tendo en conta, ademais, que queremos fomentar entre os xoves os valores de respetar o noso medio ambiente, afrontar mellor entre todos os desafíos de conservar o noso medio ambiente, os desafíos entre todos de saber que o que estamos facendo hoxe vai a repercutir no benestar de mañá.